Ben, bos días a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de domingo 30 de novembro de 2025, que ten un único punto na súa orde do día, que é o nomeamento, se procede, de fillos predilectos do Concello de Rianxo, o otorgamento deste nomeamento a Maruxa Miguéns e a Xosé Romero, os gaiteiros os Rosales de Asados. O Regulamento Especial de Honras e Distincións do Concello de Rianxo, publicado no Boletín Oficial da Provincia con data do 13 de xuño de 1995, establece no seu artigo sexto que o Pleno da Corporación poderá conferir os nomeamentos, entre outros, de fillos predilectos. Cos nomeamentos premianse os méritos, cualidades e circunstancias que concorran nos galardoados. Os nomeamentos de membros honorarios da Corporación non outorgan en ningún caso facultades para intervir no goberno ou na administración da Corporación, pero o alcalde titular ou o Concello poderán encomendarlles funcións representativas. O 9 de xaneiro do 2024, o Grupo Municipal do BNG presentou unha moción na que se propón ao Pleno da Corporación o nomeamento de Xosé Romero e Maruxa Miguéns como fillos predilectos do Concello de Rianxo. O 22 de xaneiro de 2024, Xusto Xosé Ordóñez Figueira presentou un escrito en nome da Asociación de Gaiteiros e Gaiteiras de Galicia no que se suman ao Pleno do Concello de Rianxo para nomear a Maruxa Miguéns e a Xosé Romero fillos predilectos do Concello de Rianxo. Con data do 12 de febreiro de 2024, Sarela Betanzos, en nome do Grupo Municipal do BNG, achegou un documento asinado por Xosé Comoxo e Xesús Santos de apoio ao dito nomeamento. O Pleno da Corporación, con data de 29 de febreiro de 2024, aprobou por unanimidade dos membros presentes requerir ao alcalde presidente do Concello de Rianxo para proceder á incoación do expediente de nomeamento dos fillos predilectos antes referidos. Por resolución do 4 de abril de 2024, acordouse incoar o dito expediente de nomeamento. A tenor das actuacións realizadas, en orde a precisar os méritos ou deméritos dos antes referidos, os Rosales de Asados, en tanto candidatos a ser nomeados fillos predilectos de Rianxo, pola súa labor no eido da música tradicional, obtivéronse 29 ditames escritos de expertos, é dicir, coñecedores relevantes da cultura rianxeira en xeral, da cultura musical xeral e tradicional rianxeira máis especificamente, e da cultura musical tradicional galega, que foron explícitamente interpelados para a realización do expediente correspondente. Todas as consideracións recibidas foron non só favorables á concesión do mencionado nomeamento, senón que na inmensa maioría resultaron especialmente eloxiosas, insistindo a maior parte delas no compromiso dos Rosales coa dignificación do labor dos músicos tradicionais e da propia cultura musical tradicional, no coidado da execución técnica e artística nas súas actuacións, na innovación creativa e musical, pero tamén, e non menos importante, social, a partir do respeto á tradición, na transmisión desa cultura e sensibilidade a novas xeracións, tamén dando orixe a unha estirpe nova de gaiteiros que ten por meritorio continuador ao gaiteiro e docente Pepe Romero, elevando en todo caso e momento o nome de Asados e de Rianxo con orgullo explícito non só por toda a xeografía física das súas actuacións, senón por aquela outra simbólica ata onde chegou, chega e chegará a súa fama. Estamos a falar, pois, dunha agrupación cunha importancia que, en palabras do rianxeiro e académico da Real Academia Galega, Xosé Luis Axeitos, non radica tanto nas súas memorables actuacións e presenza en eventos como a súa capacidade para conservar e transmitirnos a nosa mellor tradición. Foron os Rosales e outras moitas agrupacións, postergadas mesmo polos propios veciños, o fío conductor que nos comunicaron coas voces auténticas do pasado e nos proporcionaron determinadas notas distintivas que nos caracterizan como nación. No mesmo sentido se expresa o escritor e investigador rianxeiro Xosé Ramón Brea Rey, quen sinala que nuns tempos nos que a ditadura esmagou a nosa cultura autóctona e nos que ser gaiteiro era unha baixeza e motivo de vergonza, eles souberon elevar a música da gaita á consideración e respeto popular. Os historiadores locais Xosé Comoxo e Xesús Santos materializan a importancia dos Rosales nos principios de vocación que levou a Xosé Romero a dedicar toda a súa vida, de forma tenaz e perfeccionista, á gaita e ao seu mundo. Innovación, insistindo na calidade dos instrumentos e na execución, e que propiciou un antes e un despois na evolución da música tradicional galega, e igualdade, apostando pola incorporación de Maruxa ao grupo, o que supuxo non só abrir a porta á normalización da muller na música tradicional, senón unha nova perspectiva, tamén innovadora, da propia execución artística. Tanto é así que, como sinala o investigador músico rianxeiro Xosé Luis Dopico Orjais, representando tamén a Irmandade da Música Galega, os Rosales líganse ao mellor da tradición, os gaiteiros de Soutelo ou os posteriores compañeiros, e con os seus contemporáneos Ricardo Portela ou Enrique Otero, para se tornar un elo necesario para comprender a proposta de figuras do noso tempo como Milladoiro ou Carlos Núñez. Afonda ademais este experto indicando que os seus discos Lembrando e de Foliada en San Pedro de Vilas, que xunto con Fol de Feitizo do ano 2011 forman a súa discografía, son un monumento a Rianxo, con numerosas referencias nos nomes das pezas á toponimia local, espazo natural das innumerables alboradas que o grupo protagonizou. Calidade artística e importancia xenealóxica que tamén destacan músicos rianxeiros de ámbitos tan aparentemente afastados da música tradicional como o jazz, entre eles Roberto Somoza, Alfredo Susavila ou José Nine, que cadran, por exemplo, en remarcar o importante labor para a cultura musical local e musical tradicional galega. Tamén da música clásica, no mesmo sentido se expresan Roberto Bolaño, Uxía Bolaño e Adrián País, músicos profesionais e docentes de distintos conservatorios, e tamén outros da música de banda, como Rafael Collazo, director da Escola de Música de Rianxo, que incide no singular valor de Xosé e Maruxa, que, segundo di, dedicaron a súa vida á música tradicional galega e foron guía e inspiración para moitas xeracións de músicos, e a súa influencia esténdese máis aló das nosas fronteiras. O escritor rianxeiro e profesor Xosé Ricardo Losada acentúa unha vertente significativa para valorar o impacto de Xosé Romero e Maruxa Miguéns no noso concello cando sinala que non hai ningunha dúbida de que, a través do alto nivel que acadaron na música tradicional galega, tanto de composición como de interpretación, como de transmisión ás futuras xeracións, conseguiron converterse nun grupo que os propios expertos cualifican de mítico. Nesa transmisión ás novas xeracións atópase un valor comunitario no que inciden a maioría dos ditames, pero que atopa realce significativo nas entidades locais adicadas á música e ao baile tradicional. Así, Alejandra Conde, en representación da Asociación Cultural Fogo Fatuo, destaca o labor transmisor e compositivo sen esquecer a función sociocultural que contribuía aos espazos de lecer acompañando aos bailes da nosa vila. Pola súa banda, Estefanía Ordóñez, da Asociación de Música e Baile Tradicional Vai de Roda, incide no labor educativo e coadxuvante na formación de novas agrupacións de Xosé Romero, quen creou un estilo propio cuxa técnica, aínda a día de hoxe e despois do seu pasamento, segue sendo imitado e admirado visión que cadra e se completa coa contribución do grupo Silva Redonda, que o cualifica de mestre de mestres. A voz dos seus alumnos, herdeiros do saber facer e do riguroso, pero tamén innovador, compromiso coa tradición, exemplificados na agrupación Río de Anxo, insiste mesmo nunha declaración de intencións. Maruxa e Xosé recórdanos aquel tempo en que non precisábamos case nada para ser felices, sin darnos conta de que o tiñamos case todo. A día de hoxe, ademais de interpretar composicións dos Rosales, facémolo sempre con esa esencia que nos inculcaron, recoñecida pola xente, que sempre nos identifica ao nos escoitar tocar e cantar co xeito dos nosos mestres, os Rosales. Non por casualidade, o nome do grupo vén dunha das súas composicións, Río de Anxo. Maruxa e Xosé representan unha parte importante das nosas vidas como alumnos e alumnas de primeira e segunda xeración, e debemos valorar o seu papel nunha sociedade que parece que non esquece o tradicional, pero que nós creemos que se esquece das nosas tradicións. As declaracións de músicos, investigadores e editores prominentes non rianxeiros segue a mesma liña tributaria e gabadora que aqueles outros locais, o que amosa a importante pegada dos Rosales no eido da música tradicional galega. Así, cando Milladoiro explicita rotunda e claramente que non atopa motivo algún para opoñerse a que se outorgue aos gaiteiros os Rosales o título de fillos predilectos do Concello de Rianxo, parece estar significando un laconismo atronador que tal recoñecemento é tan obvio que non precisa declaración algunha en énfase. Xosé Manuel Budiño, afamado gaiteiro a nivel internacional, recoñece pola súa banda a herdanza dos Rosales, Pois Xosé e Maruxa deixan unha fonda pegada na música do país, tanto pola recuperación de melodías tradicionais como pola investigación e composición de novas pezas que xa forman parte da Biblioteca Musical Galega. Apreciación na que cadra tamén o gaiteiro e construtor de gaitas Pablo Carpintero, ao sinalar que Xosé e Maruxa foron e son músicos de excepcional calidade e alicerces fundamentais na transmisión dun coñecemento musical secular, pola grande relevancia que para a nosa tradición musical tiveron e teñen. Apreciación que vén refrendada pola contribución de Susana Seivane, tamén gaiteira internacional de sobranceira linaxe, quen avala o mérito dos Rosales por ser mestres de mestres na música tradicional galega, polo seu legado musical e por ter sido ambos grandes embaixadores da nosa cultura. Destaca, por outra banda, o editor Pablo Quintana no tocante ao rigoroso compromiso artístico dos Rosales. Di que sempre deixaron a súa pegada, o seu selo de calidade á hora de escoller o repertorio e na exquisita preocupación pola afinación e interpretación. Particular no que tamén cadra Rodrigo Romaní, músico, compositor e director do Arp Fest de Noia, docente e exfundador de Milladoiro, ao sinalar que neles coincidían características como a precisión na afinación dos instrumentos, a serenidade na interpretación, o respecto pola tradición gaitística, a riqueza nas composicións novas e a contribución singular do empregado da voz. O respecto á tradición é, a partir dela, as ansias de innovación, remarcadas xa por algúns expertos locais e non locais, son tamén características relevantes dos Rosales, que significaron Álvaro e Xosé Manuel Seivane, do Obradoiro de Gaitas Seivane, ou o gaiteiro divulgador e docente Suso Vaamonde, director da Aula Permanente de Música Tradicional Galega da Universidade de Vigo, quen exemplifica esa meritoria conxunción de singular ao sinalar que a Camposa, para min, xunto coa Muiñeira Chantada, son dúas das melodías de referencia neste país, se do xénero da muiñeira falamos. En definitiva, un compromiso irrenunciable coa calidade e a innovación artística, que, como sinala Xurxo Souto, implicou, por exemplo, o avance no eido da harmonía, sendo os Rosales un dos primeiros grupos que integrou gaitas en diferentes tonalidades nas súas obras. Unha reflexión presente en practicamente todos os expertos consultados e que merece unha mención especial é a figura de Maruxa e o seu impacto. Será o músico, editor e catedrático Javier Jurado dos primeiros investigadores e estudosos en tratar a súa significación, cando, sendo director de Etnofolk, revista de etnomusicoloxía, promoverá a publicación dun artigo que afondaba sobre o xeito de tocar de Maruxa e as circunstancias polas que os Rosales incorporaron unha muller na súa formación, algo inusual nos cuartetos de gaiteiros da época. Tamén Xurxo Souto resalta esa presencia femenina no grupo, cualificando a Maruxa de artista revolucionaria. Alén da súa habelencia co bombo, cómpre destacar tamén a súa condición de gran cantante. Con ela, a voz femenina converteuse por primeira vez nun instrumento protagonista nun grupo de gaiteiros. Calidade artística que leva a Antón Raposo, dos Melidaos, a sinalar que, coa súa excelsa calidade, conseguiu sobresaír sobre eses homes, dándolle aos Rosales un aire totalmente innovador, demostrando diante daquela sociedade retrógrada que era que non só de facelo, senón ademais de facelo con total solvencia e dignidade, ocupando un papel protagonista, usando a súa voz non só para cantar, senón para presentar as pezas, o cal non era algo habitual naqueles tempos. Sen embargo, posiblemente sexa María Josefa Fernández, biógrafa do grupo, quen mellor sintetice o esforzo detrás daquela innovación. Non pensemos que para Maruxa foi fácil conciliar a vida profesional musical con catro fillos, o cuidado da casa, a preparación cotiá do vestuario do grupo e outras tarefas asignadas de por sí. Nin tampouco a profesión escollida, nuns anos no que o constante xuizo social derrubaba calquera expectativa das mulleres no que respecta ao desenvolvemento profesional fóra da casa e aínda máis se a profesión era a de integrante dun cuarteto de música tradicional. Cabe aludir unha última característica exposta por non poucos expertos e de non menor consideración, que fai referencia á reivindicación, no bombo, nas presentacións, na publicidade, na charla informal e sempre en galego, da súa procedencia que xustifica e explica que os Rosales e Rianxo sexan, cando menos no mundo da música tradicional e da cultura galega, denotativos inseparables. Cadran neste particular as apreciacións de Xesús Santos e Xosé Comoxo ao caracterizar a Xosé Romero como o mellor embaixador de Rianxo polos escenarios de Galicia. O investigador local Antonio Calvo tamén insiste en que o grupo levou o nome de Rianxo por Galicia, España e Europa. Igualmente coincide o docente e director da Escola de Música de Rianxo, Rafael Collazo, que cualifica a Xosé Romero de un verdadeiro embaixador de Rianxo, ou o escritor Xosé Ricardo Losada, quen apunta que o grupo Os Rosales axudou a expandir o nome de Rianxo por toda Galicia, por toda España e por toda a emigración galega, además de axudar a configurar o patrimonio inmaterial da nosa vila. Unha procedencia remarcada por Antonio Raposo, dos Melidaos, da que sempre facían gala os Rosales, sinalando que levaron polo mundo o nome dos Rosales, unido a Asados e unido a Rianxo, lugar e concello do que eles sempre falaban con fachenda, amasando o seu orgullo de pertenza a ese lugar. Finalmente, pois, non queda máis que insistir en que todos os ditames presentados fundamentan de forma clara e mesmo gozosa, como, a moda de exemplo, as anteriores citas exemplifican, os sobrados méritos de Maruxa e de Xosé Romero para ser acreedores do recoñecemento que se propón. Fundamentación que, baixo o lema artístico e vital de Xosé Romero, afinación, tempero e espírito de Galicia, debe ter como última referencia, a modo de alboroque do ramo, as palabras de Xosús Santos no acto de presentación daquel seu primeiro disco, lembrando, no ano 1981. Dicía: os Rosales de Asados son feitoría e imaxe da interpretación dunha gaita cósmica que ten o soporte na boca da ría, o punteiro na vaguada do treito, o fol no castro barbudo e o roncón no monte da Pena, frenques e aderezos bordados no tear do Barbanza. Por tanto, despois das correspondentes actuacións e atendendo á fundamentación exposta, cabe propoñer ao Pleno da Corporación o nomeamento de Maruxa Miguéns e Xosé Romero a título póstumo como os gaiteiros os Rosales, como fillos predilectos de Rianxo. O artigo 12º do Regulamento Especial de Honras e Distincións do Concello de Rianxo, publicado, como dicía antes, o 13 de xuño de 1995, establece que a aprobación do nomeamento de fillos predilectos precisa do voto favorable das dúas terceiras partes do número de feito, en todo caso, da maioría absoluta legal de membros da corporación. Abrimos un turno de intervención dos grupos e a continuación intervirá tamén Xesús Santos. Facemos unha primeira intervención e damos despois a BNG. Primeiro, Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, alcalde, moitas gracias a todos os presentes. Dende o Partido Popular de Rianxo celebra o recoñecemento e nomeamento de fillos predilectos do Concello de Rianxo á órbita eclíptica Miguéns Lustres, Maruxa Miguéns e Xosé Romero, a título póstumo, os gaiteiros os Rosales de Asados, polo seu labor no eido da música tradicional, unha distinción que subliña a súa longa traxectoria e o seu destacado papel na vida cultural do municipio. Os Rosales de Asados son unha referencia indiscutible na música tradicional galega. A súa contribución vai máis aló das actuacións. Durante décadas dedicáronse a preservar, enriquecer e transmitir o patrimonio musical galego, incorporando innovacións que marcaron un antes e un despois no panorama tradicional. A figura de Xosé Romero e o carácter pioneiro de Maruxa Miguéns, primeira muller nun cuarteto de gaiteiros da súa época, representan un exemplo de compromiso, talento e apertura artística. A súa discografía, profundamente ligada a Rianxo, e o seu labor formativo influíron en múltiples xeracións de músicos, cualidade pola cal serán recoñecidos como auténticos mestres de mestres. Ademais, coa súa actividade levaron sempre o nome de Asados e Rianxo por toda Galicia, España, Europa e a diáspora galega. Para os membros do Partido Popular que formamos parte desta corporación, é unha enorme satisfacción que Maruxa Miguéns e Xosé Romero, gaiteiros dos Rosales, reciban este recoñecemento. Representan o mellor da nosa tradición musical e son un orgullo para toda a vila. O seu legado artístico e humano forman parte da identidade de Rianxo e das vivencias de varias xeracións. Este nomeamento de fillos predilectos do Concello de Rianxo é sen dúbida máis que merecido. Así mesmo, dende o Grupo Partido Popular, reiteramos a nosa máis sincera noraboa a todos os membros que forman e formaron parte desa agrupación, os Rosales, xunto coas súas familias. Agradecendo a súa contribución á cultura e memoria colectiva do noso concello. Parabéns. Ten ahora a palabra o Partido Socialista. Bo día a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal Socialista de Rianxo queremos ter unhas palabras especiais para este gran día. Hoxe é un gran día, un día deses que deixará pegada pola importancia que teñen a quenes homenaxeamos, pois falar dos Rosales é falar de moito máis que un grupo de gaiteiros. Nomear aos Rosales é falar de historia, de cultura, de música, de talento, de valentía, de moito traballo e esforzo e de orgullo da nosa terra. A súa paixón e dedicación pola música foron, son e serán unha fonte de inspiración para moitos e moitas. Levaron a esencia de Galicia a moitas partes do mundo, o que lles permitiu aos galegos e galegas que estaban lonxe da súa terra sentir máis preto as súas raíces. Tocaron e cantaron ao largo e ancho de Galicia, conectando a xente coa súa esencia e facéndolle sentir orgullosos e orgullosas da súa identidade. O seu traballo é un exemplo a seguir para as novas xeracións e un legado que, sen dúbida, perdurará no tempo. Gustaríame sinalar a valentía de Eclíptica Orbita, Maruxa, que sen pensalo púxose o bombo, visteu a súa roupa de gaiteira e non dubidou en acompañar a Xosé e ao resto do grupo para que a música continuase. Xesto que, naquel empezar do grupo alá polos anos 50, nos que o papel das mulleres na sociedade estaba moi limitado, especialmente no ámbito musical, rompeu estereotipos e marcou, ben seguro, un camiño a seguir para moitas mulleres. Pero a que me gustaría destacar neste papel é a Xosé. Como dicíamos, naquel tempo que un home permitise que a súa muller o acompañase e se unira ao grupo e desenrolar o seu talento musical foi un xesto transgresor, visionario e progresista. Non só reflexa a súa personalidade aberta, senón tamén un xesto de respeto e admiración pola capacidade e o talento da súa muller. Esta decisión de Xosé de apoiar a Maruxa foi un paso importante para a loita pola igualdade de xénero na música tradicional galega e sentou un precedente para as futuras xeracións de mulleres musicais. Nomear a Xosé, o gaiteiro de Asados, é estar a escoitar de fondo o son dunha gaita, ese instrumento para o que vivía, respiraba, soñaba, o instrumento para o cal a vida lle concedeu un talento innato e para o que non admitía máis que a perfección continua, como bo virtuoso. Ben seguro que alá donde este, a gaita será o seu latido eterno. Moitas gracias aos Rosales de Asados por todo o que fixestes e seguides facendo pola cultura e música galega, pois a través do seu son e das súas letras levan a nosa historia, folclore e tradición a través dos tempos. Como decía Castelao, a música galega é a voz da terra e o suspiro da alma popular. Non queremos terminar sen agradecer o traballo e o esforzo de todas as persoas que fixeron posible que este día chegase. En especial queremos nomear a Xusto Ordóñez, Tito, o Dulceiro, polo seu traballo e súa labor para este nomeamento. Moitos parabéns. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra Xesús Santos para tamén en calidade de dunha das persoas que remiteu tamén aos seus documentos para refrendar a proposta, pois que ratifique aquí tamén diante de todos ustedes e máis diante do pleno. A ver se non perdín o papel. Pero, <clears throat> bos días. Isto é un acto aos gaiteiros, evidentemente, queda clarísimo. Onde hai gaiteiros, hai festa, hai alegría, hai foliada. Vivan os gaiteiros de Asados que van tocando alboradas desde Monte Grande á Ribeira nesta mañán feiticeira. Que menos? A ver, <laughs> agora vamos a poñer en plan institucional. <clears throat> Bos días, señor alcalde presidente do Concello de Rianxo, Corporación Municipal, a todos os grupos da Corporación Municipal, naturalmente á familia, a patroa, a Maruxa, que temos tempo a falar dela, bastante con razón e con moito mérito. Eu levo anos xa tratando con eles, evidentemente. Nacín na mesma aldea que Xosé, en Asadelos, e ao mesmo tempo que eu empezaba no Teatro Eiriños, estou falando da mediados dos anos 50, empezaba el xa a rexurdir xa como gaiteiro, xa a vestirse de gaiteiro, e xa a ter certa carácter e importancia. Claro. Agora, supoño, Maruxa, que el nos está mirando a toda esta xente, dirá el, ei, cuidadiño, afinación, tempero, espírito de Galicia. É do que nos dicía sempre. O grupo de gaitas Os Rosales de Asados foron, xa se dixo aquí, e imos a repetilo porque xa houbo voces autorizadas por boca do señor alcalde que as recordaron. Foron os mellores embaixadores de Rianxo polos pobos, vilas e capitais de Galicia e tamén de outras comunidades, incluso do estranxeiro. Xosé Romero, que naceu no 1930, lévame a min 6 anos, e morreu hai vai 4, no 21, xunto coa súa compañeira Maruxa Miguéns, compartiron durante máis de 70 anos palco cos mellores gaiteiros nacionais e participaron nos festivais máis relevantes de Galicia. De aí a xustificación do Concello de Rianxo de nomealos fillos predilectos desta vila. Feito que nós celebramos enormemente. Teño que dicir tamén, xa se citou aquí antes por boca do alcalde, de que Xosé Comoxo, que creo que non chegou aínda, <laughs> debe estar en camiño, pero tamén foi o que me axudou a relatar esta loa, esta laudatio. Eu citaría unhas cuantas características que non se atopan, que é difícil que se atopen noutro gaiteiro, noutro grupo. Ou hai que xuntar moitos grupos, este ten esta característica, este outro, todos aportan pero el, na figura de Xosé, unha vocación increíble, unha identidade, un innovador, creativo, autodidacta, unha característica ademais de bo comunicador e transmisor. E despois vén unha parte importante que é o conxunto familiar, que Maruxa, que me corrixa se me equivoco en algo, <laughs> ela chegou de casualidade, por un azar, por un imprevisto. E a partir de aí, dicía José, coño, que ben lle dá o bombo, como canta, como fai, lástima que non fora un home. Ai, que engañado estaba. <laughs> A muller, ela era a que necesitaba naquel momento. Ela. Tenme contado eles que ás veces xuntábanse polo verán dous ou tres alí de distintos lugares, de distintos sitios, a preguntar onde se aquí alí era a casa dos gaiteiros con señorita, cunha señorita. Tiña unha señorita tamén no grupo. Por eso digo que o de Maruxa foi un prodixio. Eu, xa dixen, tenaz, disciplinado, perfeccionista, vou a pedir, co permiso tamén de Maruxa,. coller a voz de Xosé, que mellor o conte el. Vai a falar el por boca miña. Di José: a gaita é unha parte da miña vida, un órgano máis do corpo, unha prolongación. Tocando e aprendendo cada día máis, eu vivo. E co nome dos Rosales traspasamos fronteiras, non só de Galicia, que estivemos nos mellores festivales, senón en capitales como Madrid, Barcelona, Sevilla, Lisboa e Bruselas. Alí quedou Pepe, ou digo Mario, moito tempo aínda en Bruselas. Acórdome ben de todo, porque nós tiñamos unha vida paralela casi, enterábame de todo, e vos formastes parte do teatro, Airiños. Xa Xosé, de solteiro na década dos 50, despois incorporaste ti tamén. Bueno, a identificación. Xosé Romero estuvo identificado coa gaita desde sempre, e de tal modo foi así que non se pode saber onde empeza un e onde acaba o outro. Os dous forman un conxunto homoxéneo que se complementan e se ama de por vida, desde aquelas gaitolas de cana que facía el, que acababa cas vexigas dos porcos cando se mataba na matanza dos porcos, pedía outro, dádeme a vexiga para facer, porque rompíanlle enseguida, claro, facía unha gaitola el, todos da aldea, esta é para José, daban alí, sí. E di el, a gaita é mimosa. A gaita dánselle bicos, acaríciase, abrázala, ela suspira emocionada. E nunha destas un día retrúcalle Maruja: Cala Romero, que me vou a celar. Innovador. Outro dos méritos de Xosé e o de Maruxa foi o seu talante innovador, que propiciou un antes e un despois na evolución da música tradicional galega. Quieto ti aí. Tampouco sei, dicía José, hoxe vai a falar José moito, tampouco sei porque os gaiteiros daquel tempo, coño, solo se limitaban a tocar jotas e muiñeiras. Así non pode ser, bailar toda a noite, non podes bailar toda a noite así, acabas reventado. Eu tocaba de todo, eh? Na gran época das bandas, da música tocaba como a eles, botáballe valses, botáballe rumbas, pasodobles, tiña un repertorio moi amplio, e ademais feito por min. Antes nas festas non había quen cantara, nas orquestas só había un micro, e de galego nada, nada. Os únicos que cantaban nas festas en galego éramos nós. Creativo. A pesar de ser un autodidacta integral, foi moi decidido Xosé, tanto en interpretación como en creación. Son numerosas as pezas que compuxo, algunhas con extraordinaria difusión, como a xa citada aquí, a Camposa. A Camposa, que gaiteiro non sabe tocar e non coñece a Camposa? Creo que non hai ningún. E deixou editados, eu recordo ben o primeiro disco, que foi unha obra de arte, alí Pepe, tuvemos moitas xuntanzas, era o primeiro disco que se facía no ano 1981, co mozo fixo alí unha obra de arte todo a man, feito á man, a carpeta aquela, uns versos que lle puxen eu, foi unha novidade, un atrevimento noso, un éxito. Despois veu, máis tarde xa, de Foliada en San Pedro de Vilas, e despois, por último, un CD que fixo un neto voso, un neto teu, fillo voso. Bueno, pois, dicía José, as melodías nacen no cerebro, pero así, despois, hai que arranxar voces, os ritmos, as composicións que fixen cóntanse por centos, moitas perdéronse. Así naceron xotas, polcas, rumbas, boleros, pero moitas perdéronse por non ser capaz de escribilas, porque me acordaban de noite, estaba sempre matinando. <clears throat> E outro día, claro, íbanselle cousas, detalles, e non era capaz. Iba a correr enseguida a de Bandín, a don Xosé Bandín, para que lle puxeran solfa. <laughs> Entón, el íballe canturreando e tal, Co piano outro, tal, e iban compoñendo. Entonces xa, eso xa non se perdía. Don Xosé Bandín doume a vida, púxome todo o que eu discurría en solfa, moito aprendín con el. Naturalmente, porque era un home autodidacta, sen profesor, sen solfas, todo de oído, como a ninguén lle dixo nunca nada, aprendeu a tocar coa esquerda. Chamaba a atención a postura das mans cos dedos invertidos. O problema era que as gaitas tiñan que ser de encarga, non lle servían as convencionais, facíanlles os mellores artesáns, non quería outras. Antón Corral, Ricardo Portela, e outro que é Basilio Carril. Antes, coño, si, os fabricantes non coidaban a técnica da construcción de gaitas. Eu dáballe instruccións de como as quería, pero aínda así, ata que din con Antón Corral non houbo maneira. Outra das características, os instrumentos, a calidade, é moi exixente co ritmo, ca afinación. Enriqueceu o folclore con aturuxos, acompañamento de cantos, traxes, alborada, de serán, cambio de instrumentos, pandeiro, pandeireta, cunchas, frauta, acordeón. Sí, Xosé, sí. E non só iso, tes razón, e non só iso. Tamén dándolle sentimento e vida ás pezas, para ser de tocar, ou para ser de tocar. Os seus desexos eran chegar á xente, hai que agradar, comunicar, transmitir a mensaxe. En definitiva, afinación, tempero, espírito de Galicia. Aires de festa, con música galega da boa, da nosa, da enxebre. Este era Xosé, o seu sentimento. Ahora ben, o conxunto familiar. Estivo motivado a marcha de algúns nos anos 60, a emigración, houbo un movimento social aí, uns cambios, e polo tanto abandonáronlle algúns. E despois tamén, nos 70, quedou máis en precario porque teu cuñado Alfonso Maruxa rompera un brazo, entón tiñan xa contratos feitos no verán e non podían cumplilos. E un día díxolle Maruxa: José, non collas máis contratos, pero xa os que tes, eu comprométome, ensaiamos. Ela escoitaba os ensaios, estaba sempre pendiente alí co oído, era na casa deles, e sabía todas as pezas, sabía os ritmos, e tiña, claro, tiña dotes para eso. Entón foi cando ela, con idea de cumplir eses contratos, compromisos, e despois que non collera máis hasta que buscara unha persoa que lle tocara o bombo. Entón empezou ela, claro, a ensaiar, e viron que aquelo que non perdía mérito, que aínda ganaba aires novos, outro estilo. Entón empezaron a animar, coño, isto vai ben. E foi así cando empezaron a xente a pedir que demos gaiteiro con señorita, con señorita. Nese momento, despois viñeron os rapaces, sinto Eva que non puido, Eva foi a única que non pudo tocar, nin a caixa, nin o bombo, nin os pratos, nin nada. Por qué? Porque era a maior e tiña que cuidar dos meniños. <laughs> Que despois viña Mario, viña Sandra, viña Pepe, claro. Entón ela foi a única. Os demais todos salieron a actuar. Pero, entón, naturalmente, un grande mérito que non teñen outros grupos foi que xa nos anos 70 foron os avanzados da igualdade da muller. A decir de Xosé, foron os primeiros en incluir unha muller no grupo, a súa dona Maruxa. Dime seco. Unha vez, en Mazaricos, estábamos tocando e a xente comentaba, cando salimos nós ao palco, ai, ai, mirade, un gaiteiro vestido de muller, un gaiteiro vestido de muller. Como con un gaiteiro vestido de muller? Fun ao palco, dixe, ei, tende que dicir que é unha muller vestida, a ver se o dixo ben, que era unha muller vestida de gaiteiro, non un gaiteiro vestido, é distinto, unha muller vestida de gaiteiro. Claro. E dende aquela chovíanos as contratas. E agora hai que dar un pouco de voz a Maruxa para rematar. O exemplo de Maruxa. Maruxa se veía ben que non se podía ser cohibida neste traballo. E non poñerse nerviosa. Hai que ser templada. Déixame que o diga eu. Bueno, dicía ela, hai que darse conta que é moi diferente estar abaixo que verte enriba do palco. Hai moita xente mirando, criticando, e tes que ter unha certa personalidade, tes que ter un carácter, eh? Unha serenidade, saber estar e comportante. Eu fun moi criticada, pero como iba co meu home, resistía. Non pensedes que foi fácil percorrer os camiños cos zapatos cativos que deixaban sentir cada un dos croios que había polo camiño, cargando co bombo ás costas polos montes durante horas corredoiras para cantar para tocar a alborada, para dar o pasarrúas. E despois ao chegar á casa de madrugada, debía resolver os problemas domésticos dunha nai que ten fillos. E aínda aviar a vestimenta de todos para saír na próxima actuación, que moitas veces era apenas unhas horas despois. Pero se fose hoxe, volvía a repetilo. Non estou arrepentida. Moi ben, Maruxa. E agora concluyo. <laughs> Tampouco Asados, Rianxo, en xeral, están arrepentidos de ter confiado en vós, querido Xosé e Maruxa. Así vos lo teñen expresado tanto en prosa como en verso máis dunha vez moitos veciños e admiradores, e só vimos aquí hoxe e o estamos comprobando. Pero quero rematar nesta ocasión, como vós vivides no Monte Grande, e alí vive tamén un fillo de Bandín, de Xosé Bandín, Camilo Bandín, bueno, vive temporalmente, vai e vén, que está en Salamanca. Entón, mandoume unha poesía para vós. Eu, ao Camilo Bandín, mandarme unha poesía, e dixe, coño, eu teño tamén facerlle outra. Entón, dúas cousas breves. E di Camilo Bandín: pino manso, dos ollos esbugallados, cando miras a Rianxo, cando ollas cara a Asados. Fronteira de terra e mar, cheiras a peixe loureiro, tes as redes nunha man, tocas ca outra o pandeiro. Murmurio musical, Monte Grande, gaiteiro. Está aquí Camilo Bandín. Gracias, Camilo. E agora vén a miña. Ei, Rosales de Asados, con recendo a melodía, un concerto aberto en flores entre gaitas e tambores. No punteiro, alegría, no pandeiro, contracanto. Gaiteiros dos meus amores, Rosales en sintonía, dende o canto da alborada ata o serán dos solpores. Sodes retrato da vida sodes, Rosales de Asados con recendo a melodía. Gracias, señor. Moitas grazas, Xesús, pola intervención, por refrendar bueno, ese documento que no seu día se presentou tamén para reforzar con esas outras 29 a proposta para o nomeamento de fillos predilectos. Eu, se me permite, moi brevemente, vou facer uso deste último turno de intervención para tamén, como comentaba antes Xesús, ir máis polo lado persoal que é o institucional, se me permiten, de todas as valiosísimas valoracións que distintas. Personalidades, entidades remitiron, ao cal lles agradecemos profundamente o esforzo. Quero animarlos a reflexionar sobre a que mandaban os integrantes, ademais alumnos de Río de Anxo, as últimas frases que, como antes día, lía, dicía: debemos valorar o seu papel nunha sociedade que parece que non esquece o tradicional, pero que nós creemos que se esquece das tradicións. Eu, co permiso de algún dos integrantes, añadiría que efectivamente vivimos nunha sociedade que parece que se esquece das tradicións, na cal a memoria de fai uns anos dos que nos predecesseron, pois a miúdo a esquecemos bueno, polo día a día, polo momento no que estamos. E ademais de todas as louvanzas que se fixeron sobre os Rosales, eu creo que tamén teñen algo valiosísimo, no? Que estou convencido que calquera dos que estamos aquí, cando escoita os Rosales, o primeiro que lle vén á cabeza é unha imaxe. Eu, a primeira imaxe que me vén á cabeza é en algunha festa de aquí do Concello, particularmente na parroquia de Isorna, un grupo de homes, mulleres tocando, un home pequeneiro no medio que en determinado momento facía un xesto e todos facían un baile raro. Entón, ese tipo de imaxes, e recordar tamén, supoño que moitos lles pasará, as persoas cas que estábamos, algunhas delas xa non están aquí, recordar os lugares nos que estábamos, nalgúns sitios xa non hai festas. Eu creo que tamén é valioso, e cando un di un nome e lle veñen á cabeza todo este tipo de imaxes, pois, bueno, refrendan o significativo destes nomes non só para a historia local, senón tamén para a historia persoal de cada un de nós, e eso tamén lle dá un valor extraordinario, non? Por tanto, si o pleno así o decide, que os Rosales pasen a integrar a lista de fillos predilectos xunto ca de fillos adoptivos do Concello de Rianxo, pois será un orgullo para todos e para todas, unha lista chea de homes, de mulleres humildes, traballadores, traballadoras, que destacan polo seu papel na cultura galega, na cultura local, polo seu papel na defensa dos valores democráticos que todos compartimos, de igualdade, de xustiza, de solidaridade. Por tanto, que teñamos unha lista deste nivel é un orgullo para calquera concello e será un orgullo, por tanto, que os Rosales tamén pasen a formar parte dela, para o cal o que se propón ao Pleno da Corporación do Concello de Rianxo é o seguinte acordo: outorgar o nomeamento de fillos predilectos do Concello de Rianxo a Órbita Eclíptica Miguéns Lustres, Maruxa Miguéns e Xosé Romero Suárez, a título póstumo, os gaiteiros os Rosales de Asados, polo seu labor no eido da música tradicional. Pasamos a votar a proposta, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moi ben, moitas gracias a todos. É eclíptica orbita. Hoxe é un día moi grande. Vámolo a celebrar. Non hai diñeiro que chegue no mundo para podervos pagar. Cantos colaboraron, cantos axudaste, todos. Todos. E moitos que aquí non están, donde estean, é como se estuveran aquí, principalmente Xosé Romero, meu home. El está aquí comigo, como estuvo sempre. 70 anos xuntos, noite e día, noite e día. Que máis vou a pedir nesta vida ao lado del é os meus fillos, con nós, colaboramos todos por aí adiante, defendendo sempre o noso, para vivir. A nosa empresa é o noso traballo, é a nosa vida. Non podo pedir máis nesta vida ca o que tuvemos. E o pouco tempo que me quede, me faltan 2 meses para os 90, oh, ya chega lá, acordareime de todo vos mentes viva e eu levarei todo comigo aquí. Eu sei que non choraría, estou aguantando porque isto é algo moito grande. Todo o que me estades dando a nosa familia toda, Xosé Romero tres días, estás escoitando que só sei. Non vou chorar. Tedes que comprender. Faremos unha foto aí. Dale, tú. Bueno, bo día a todos e todas. Esto é unha dedicatoria dos meus irmáns a madriña con todo amor a meu pai. E así: Hoxe tócame a min tomar a palabra en nome dos meus catro irmáns, que a emoción de saber que este é un día moi especial. Quero dicirlles que é unha honra enorme de estar aquí. Dime. Digo eu, a ver, ponte aquí, sí. E así escoitan todo. Non dá máis. Séntate aí, espera. Ah, sí. Volvo a empezar. Bo día a todos e todas. Esta é unha dedicatoria que fixemos meus irmáns e máis eu a meus pais para demostrarlles o amor que lles temos. E di así: hoxe tócame a min tomar a palabra en nome dos meus catro irmáns, ca emoción de saber que este é un día moi especial. Quero dicirlles que é unha honra enorme estar aquí para acompañar este recoñecemento cheo de significado para a nosa familia. E mentres falo, venme á cabeza, cando eu era nena, aquelas noites de ensaios na casa cos que eu quedaba a dormir. Eses momentos foron a semente do que hoxe celebramos. No día de hoxe, meus irmáns tocarán, e xa veredes que van facer moi ben. Así que permitídeme que sexa eu quen leve a voz. Eu non cheguei a tocar nos Rosales, a vida levoume por outros camiños, pero sempre me sentín parte deste proxecto, dende a casa, dende os ensaios, dende a emoción de ver aos meus pais e aos meus irmáns construír algo tan único. Estou inmensamente orgullosa de representar a esta familia sabendo que, aínda que uns toquemos máis e outros menos, todos levamos dentro o mesmo ritmo. Queremos adicar estas palabras ás dúas persoas que foron e seguen sendo o noso faro. O noso pai, Xosé Romero, e a nosa nai, Maruxa Miguéns. O noso pai non está fisicamente con nós, pero non hai día no que non o sintamos preto, en cada nota, en cada gaita, en cada recordo que hoxe se pronunciará neste acto. A música foi a súa vida, que co tempo foi capaz de convertela. Nun legado que hoxe honra toda Galiza. Nesa música criámonos nós. Quen diría que aquel rapaz que fixo unha gaita cunhas canas e unha vexiga de porco acabaría sendo parte da historia da música tradicional galega. Pero para nós, os teus fillos, quedará sempre gravado algo máis simple: o orgullo que tiñas cada vez que subías a un escenario e o amor e paixón que lle puxestes a todo o que fixestes. Mamá, aquí estás hoxe, coma sempre, firme, valente sorrindo, que fostes pioneira cando era difícil selo. Abristes camiño ás que viñeron despois e fixestes dos Rosales algo máis ca un grupo, fixestes unha familia musical. Grazas por ensinar con exemplo, por non ter medo, por demostrar que o talento e a forza non teñen xénero. Cando pensamos na vosa traxectoria, vemos días e noites de carretera, risas nas festas, ensaios interminables, o brillo nos vosos ollos cando a xente aplaudía. Vemos dous pais que deixaron pegada en Galiza, pero sobre todo en nós. Por iso hoxe, papá, mamá, queremos dicirvos algo moi sinxelo. Grazas por ensinar quen somos e de onde vimos. Grazas pola música, polo esforzo, pola valentía e por poñer o corazón en cada nota, en cada festa, en definitiva, en cada paso que déstedes. Ahora, grazas ao Concello de Rianxo por esta distinción que concede aos nosos pais. Un agradecemento moi sentido a Xosé Comoso e Xesús Santos por pensar neles e facer posible que hoxe esteamos aquí celebrando a música dos Rosales. Grazas a Xaneco Tubío, presidente da Asociación de Gaiteiros Galegos, a Xosé Luís do Pico, directivo da Irmandade da Música Galega, a Xusto Ordóñez, voceiro do BNG de Rianxo, por presentar a proposta e ao resto dos grupos políticos municipais que non dubidaron nin por un momento aprobar esta mención. Grazas tamén ao exalcalde Adolfo Muíños, que foi quen de mover todo para que por fin o Concello de Rianxo tomara a decisión de materializar este título no acto que hoxe estamos celebrando. Grazas tamén a Gustavo Couto, que fixo de interlocutor entre a Asociación de Gaiteiros Galegos e a nosa familia para organizar a mostra de música tradicional de pola tarde. Este acto, organizado polo Concello de Rianxo e pola Asociación de Gaiteiros Galegos, é máis ca unha homenaxe institucional, é un abrazo a dúas persoas que fixeron historia dende a humildade, dende Asados, dende un pequeno fogar convertido en museo vivo da nosa tradición. E a todos vostedes, grazas de corazón de parte da familia Romero Miguéns por acompañarnos neste día no que o orgullo non nos cabe no peito. Papá, onde esteas, recibe esta homenaxe como un agradecemento inmenso polo que fostes e polo que nos deixastes. Mamá, recibe ti tamén este aplauso, sabendo que cada un deles é unha forma de dicir grazas. Moitas grazas.